festas. As festas sempre eran as festas tradicionais, as festas, como, bueno, as han existido sempre. Os patronos. Os patronos do San Martín, que está aquí para agora, de onde. A Cruz Bendita Grande e a Cruz Bendita Pequena. San Martiño Grande e San Martiño Pequeno. Primeira misa, a todo mundo vai a misa, poico, a procesión. É con Dianitos me foi, me acordo de poico. E fai que non paso un San Martiño, o que máis me acordo, fai de son novia. A cousa que máis me acordo desas festas, cando éramos da Galitos, é que eran os días que íbamos a estrenar a unha roipa. A unha roipita. Unha po verán, que era en maio, e outra po inverno, que era noviembre. Que nos compraban os zapatitos, claro. E nos compraban dois ou tres números máis, nos metían algodón para que nos varea para dois ou tres anos. Claro. Os vestidos, nos feían vestidos, tus penos subían unha bastilla de meio metro, claro, para ir baixando ca ano. Aparte que eran festas colocadas estratégicamente. Pero das festas, unha primeiro de maio, que ya viño verán. Pero si te acordas das tómbolas que montaban aquí toda a plaza. Acordo, é o que me acordo, que viño un homi con... A chocheira aí, debaixo dos portais vendendo. Un homi con escopetas, se chamaba Marchena. Ven para acá. Se chamaba Marchena, dixo se me acordo aí. E unha muller que traía turrón. E vindía turrón. Gelín, tú te acordas de... Ven para acá, tú, que tú tamén sabes. Sentate aí. A Cruz, de Marchena. Que estamos con o mañego aquí. Marchena, da Jopeta. Ah, dixo que me acordo de San Martín e da Cruz. De Marchena. É o que me acordo. Marchena, de tío do turrón. E da, ves? E da muller do turrón. Os do turrón de onde eran? Dando follos. É si non me acordo, eh? Que anos era iso? Iso era unha muller que se pendaba así para atrás o pelo. Pero en que anos era? Aí me foi con 10 anos aquí, con Nuri. Pois dai para atrás. Era moi pequena. 60, era un crío, pero me acordo. Era 50, 60. Claro, 50, 60. Claro, e nací por aí, nací un 59. Aí me acordo das festas de San Martín e da Cruz, precisamente iso, de Marchena, que era o da escopeta, e da muller que se puñalía a vender o turrón. Era un taco de turrón así de grande. Claro. Pero estaba tamén, non era Mairi de Lázaro, con os chochos, que a chocheira. Que vendía os chochos aquí, e te amilia con os caramelos de azúcar, que tamén vendía. E unha ruleta que tiña para... Sí, unha, como se chama? Unha ruleta tiña para os caramelos. Unha cipati. Que vendían os chochos e os caramelos por da Galitos. Os caramelos puñan unha cipati. ¿Sabes cómo hace pati? Sí. Son palabras como yo lo hago ahora ya. Hoy en día ya no se estira de vivir, pero un acipati era. E o que me acordou das festas, depois que máis. Que se estrenaba alguma coisa, se estrenaba. Se estrenaba roipa que nos compraban, e iso que estaba vivendo se estrenaba sempre. Por a Cruz. Por a Cruz. Máis que por San Martiño. Sí, eran a Cruz máis. Era por a Cruz, sí. Porque a Cruz era en maio, San Martiño ya en noviembre. Noviembre ya medio frío, non? Ya non é igual. E despois ya eran as festas de Navidad, ya eran moi diferentes. As festas de Navidad ya era a coisa de ajuntarnos todos en casa dos abuelos. A familia, sí. A familia, todos íbamos para casa dos abuelos. E se feía de comer, e como éramos familias tan grandes, me acordo aí moi ben que a nosotros nos tiñan que dar en tres turnos a comida. Primeiro comíamos os da Galitos pequenos, era todos a jogar pa plaza, a cantar villancicos por as casas, todos os que tiñan nacimentos, e árbol de... Íbamos con as panderetas tocando a villancicos. E pa a misa do galo, como se puña aquela olla na iglesia de da Galitos, antes da misa do galo? Todo mundo os da Galitos con coisas, con panderetas. O pavo non faltaba o día de noite boa, non? Era o pavo. O pavo, que tu era pavo. Ei, pavo aquí nunca comiu, ei, aquí pavo nunca comiu. No, o pavo si era moi iso. Eu non me acordo de comer pavo en un lugar. O galo. Galo, si, galo. É galo, si. Era un galo, si, pero o pavo... Menos todo mundo tiña galiña. Todo mundo tiña algún galo, claro, eso si. O galo era unha galiña, pero o pavo ya era... Date conta que antes me miraba un galo. Eran festas, pois iso, moi familiares. En unha moa un galo era un plato de lujo. Eu me acordo de miña prima vixo, cando se casou, por exemplo, era un crío, e o plato importante foi polo, eh? Nosotros sí, porque tanto meu abuelo Máximo, cando estaba para ir para o campo, sempre tiña tamén pavos e criaban pavos. E logo meu pai sempre se ha criado pavos. Sempre está bien o campo, sempre tiñe pavos para ir. Pero meu pai en concreto, a vosa familia en concreto, quizás, pero en general aí creo que o pavo... O que tiñamos aquí en o lugar eran galiñas. Galiñas. Bueno, matábamos o galo. Sempre había un galo, dois galos en cada galiñero. Matábamos, sabemos que un galo era para Navidades. Para Navidades, claro. E outro era para galiñas. Unha festa de San Pedro e San Joan, que feíamos os fogos por as calles para saltar, que íbamos en pandillas ao campo a buscar os tumillos para fer os fogos en as portas. O fogo era con tumillo. Que ben cheiraba, que ben cheiraba, E en todas as calles había algún fogo, vamos, e a saltar. Solo saltar encima dun fogo, pero era divertido. Das festas de Galito tamén me acordé tamén, o día de San Joan. Pero era divertido. Pasaba a arrancar tumillos durante un mes antes, amontonando tumillos para fer o fogo. E a veces iba con saquitos para ir para, a mellor para ir para kilómetro 2 con un saquito e con unha cita, que era pequeno, con unha ilusión tremenda. E despois o millón, a veces, era o gesto, era maiordomo do Santísimo todos os anos. E como estaba metido Abelino aí en a casa, a veces me daba que estaba en a iglesia os tumillos.
E o mellor, pois, pues, ajuntaba, pois, pues, sei, tres ou cuatro saquitos para fer o fogo. Esa parte, sí, sempre, un... sempre sabía fogo, e en a calle, claro, desde aquí hai para cá, en esa calle sempre porque sabía. Porque o... Abelino... En as placetas, claro. Claro, placetas, claro. E mete Abelino, como era encargado o gesto, e o gesto era o... o mayordomo do Santísimo, por decreto sei, digamos, pois pues sempre os tumios daqueles que a da iglesia sí. Nos os daba e feíamos un fogo aí moi moi grande, va, por dirlo así. E viva San Pedro e San Joan, ala, saltar, con iso, que naide le metía má, non? Naide le metía má. E viva San Pedro e San Joan, que naide le metía má. E a saltar pro fogo. Por San Pedro tamén feíamos fogo, feíamos fogo o día de San Pedro. Claro, San Pedro e San Joan. Eran os dois días. E os obreiros do gesto puñía... Porque normalmente se fai, solamente en todos os sitios fai na marco de San Joan. San Joan, solo. Feíamos dois días, San Joan e San Pedro. E se saltaba por encima, que en un outro sitio se salta por encima. Que si no... Pero non siguen fendo agora? En Galicia, por aí, en as playas, hai visto por a televisión últimamente, que saltan por encima. Pero, por exemplo, ali en Cataluña, por aí, o que fai é queimar plaus do que sea, aunque sea con puntas, e din que como para queimar os máis espíritus, pero non saltan, é simplemente fel fogo. Pero nosotros... Non como aí se saltaba por encima. Bueno, e a todo isto, que tiña significado de fel o fogo e saltar por encima? Non contindí, simplemente... Din que pues, se purifica un cando salta sempre, por encima. Pero nosotros fellamos por iso. Será costumbre. Simplemente por saltar por o fogo se supón que se chama costumbre que vendirá de patrá. Pero non tiña significado para nosotros, solo de divertir. Pero tú de Galito, de divertir non nada. Tú de Galito non te preguntas o significado que ten. Han feito os demais, os feito tamén. Cato seamos con todo chamuscado. Coño, sí, e as dagalas que levábamos todo o pelo largo. Que se feia para iso? Pero te mollabas o pelo antes, te mollabas onde pues te mollabas o pelo. Eu non mollaba. Sí, mollabamos o pelo ali, tiñamos o pelo antes. Non me diga, non me dou conta. E mo mollaba en o... En o grifo, nos mollamos en o grifo para saltar, sí. Pues en Joría feía moito valor e según como pues. Pois nunca me mira que tiñamos trenzas hasta a cintura, porque antes todas as mulleres, pues as da Galista tiñamos o pelo largo todas. Medio momento te echamos caría seguro. Pero a mollar no grifo pouco te dura, para un salto. Bueno, pero feías a ruleta esta. E que máis festas había así chamativas? Bueno, no, a partir de Noite Boa, cando fillan o fogo os quintos aquí na plaza, que agora ya se estila ou ya non se estila. Noite Bella, a parte non deixan. O fogo dos quintos, a non? Que diban a Dila Mili que a felo... Bueno, sí, agora deixan pelo foguito aquí, un foguito pequeno, sí. Houve moitos anos que non había ni fogo, porque non había quinto siquera. Que se fillan aquí unhas fogatas enormes, todas aí en o meio do... E logo viñaban de Mairugá, fela, os churizos, asa, os churizos no, aí, en Brasil, as brasas. E todo lugar a por Brasil viña. E a por Brasil... Viña con o... A por Brasil... A por Brasil... Para facer o braseiro. Con o cubo de zin agarrado para... Tamén diba aí a buscar os carozos, as prensas de la dituna, a buscar os carozos para facer o braseiro. Claro. E moitas veces modaban encendido, non? Claro, encendido ya. Me tiña que agarrar e, bueno, 4 ou 5 veces puñeron o solo que queimaba, porque aquilo daba un calor enorme. Te agarras por asa te queimaba? O carozo. Cando está ardendo é unha boa brasa. Claro. Queimaba aquilo. Pero o que duraba toda a noite, mirando... Pero o carozo nos dábamos máis para dali de comer o cuchino. Os cuchinos, era máis ben comida de cuchinos, sí. Sí, pero para ver os braseiros tamén, moitos braseiros de carozo. Sí. Menú con caos de... E de picón, a miña casa sempre é de picón. De vianda le dábamos os cuchinos, de patatas que o rebotallo. Claro, o rebotallo. Patatas de carozo. O picón o picón o fillan aquí ou viña de Pared de Paio, deses sitios? Hai xente que fea picón aquí. Pero hai xente que viña con un musetrero picón, non? Obtenían de Paio, de Nafia, porque parei por Obrezo. Claro, me acordo de algo disso. Que con esta maneira para aquí non se fea. Normalmente se de Paria arriba de Castilla, pero aí tamén veo. E me acordo algo disso. De mi Paria haber feito a veces picón con sarmentos de parra, va. Sarmentos de parra, sí, tamén se pode fer. Se pode fer, pero o comprabas a saco piña para pois le chaman cisco, en Castilla le chaman cisco picón. Non, aí me acordo que viñan saco de Paria de algún pueblo, de algún lado, xente o compraban ou cambiaban por castañas ou algo así, cambiaban, non? Ou por avituna. De Paio viña. Sí, e non saben, cando iban o baile as mozas, as da galas, tiñan que dir as mairis a cuidarlas, se sentaban en os bancos. Coño, se nos controlaban. Claro. Igual, verdade? Claro. As mairis estaban vigilando sempre. Sempre estaban vigilando as fillas. É verdade. E en as sellas máis linda que aquí, eh? Puf. En as sellas era tremendo. E a tal hora en casa. Ibas de las 4 da tarde. E cando non os hermanos maiores te tiñas que dir con eles e que non veñas sin teto, sin tua hermana. A mí me acordo, e ella eran outros anos, pero... Sí, e cando daban a non sei que hora, era hora ya de irse para casa, as 8 quizás, as 8. Depende o... si era inverno o era verán. Que se íbamos corriendo que no tocara a última campana o campanario. Claro, claro, que había que estar a esa hora en casa. Me acuerdo que tocaban las oraciones por la tarde. Las oraciones sí, y a última campana tenías que estar en casa. Oscurecer en casa. Tocaban a última campana. Se íbamos corriendo antes que tocara a última campana, que teníamos que estar en casa. Era un regimiento. Claro, lo dije mucho antes. Menú tempos. Había que escapar antes. Ok, muito obrigada.
De nada. De nada. Hemos falado demasiado. Ha sido que quería, ¿eh? Podemos seguir hablando aquí hasta medianoche, ¿eh?